e benvidas a un novo programa de Salesianos polo Mundo. Hoxe a nosa invitada especial é María. Bo día, María. Bo día. Ela é unha muller que quería estudar artes, pero por motivos da vida terminou dedicándose á medicina. Cal é o motivo polo que decidiches cambiar? Bueno, sí que eu nun principio quería estudar as artes, pero a raíz de descubrir o voluntariado, pois deime conta de que en realidad o que quería pois era ir a diferentes países ou intentar axudar na medida do posible. Entón acabei vendo a medicina como unha posible ferramenta para ser máis útil nestas cousas. Aparte, gustábame obviamente, pero eso, vino máis como unha posibilidade. Polo que nos contaches outro día, sabemos que un dos teus soños era facer voluntariado. E un deles tamén era ser animadora en Abertal. Fixeches algún outro? Bueno, sí, estive en Abertal, en ADS, moitísimos anos, e despois de voluntariado fora estive en Angola, en Brasil e agora en Zambia. Poderías contarnos como remataches unha aldea perdida de Zambia e a quen atopaches ali? Sí, bueno, eu e as compañeiras médicas tamén tiñamos un proxecto de educación para a saúde no que era a capital de Zambia, en Lusaka. Pero a falta de pouquiños días para marchar, 2 ou 3 días, o noso responsable díxonos que non íamos poder quedar en Lusaka e que tiñamos que coller un autobús a unha aldea que estaba a 12 horas de viaxe. E, bueno, veunos buscar un señor aeropuerto e unha vez chegados a Mansa, que era como se chamaba a aldea, bueno, pois acabamos nunha casa salesiana. Ali coñecemos a todos os salesianos e realmente supuxo para min sobre todo a tranquilidade, porque como contaba outro día, pois eu xa dixen, bueno, estou en casa, aquí xa non hai problema. A verdade é que os salesianos de ali axudáronos a que puidéramos levar a cabo o noso proxecto, ademais de poder facer tamén un pouco de labor médica. Que foi o que máis te gustou da experiencia en Zambia? Bueno, o que máis me gustou e o que máis me gustou do voluntariado é a forma en que me sentín, non? Como xa vos dicía outro día, eu tiña unha sensación de felicidade plena, de tranquilidade, en que tiveramos problemas, nos sentíamonos como que en paz e que eu sentía que realmente era aí onde tiña que estar, que ese era o meu sitio. Falaste tamén da violencia que sofren as mulleres aí. Que nos podes contar disso e cal era o teu papel? Pois mira, sí que Zambia é un país onde non se respetan os dereitos das mulleres, de feito é un dos países con maior tasa de matrimonio infantil, isto que as nenas son obligadas a casarse, mesmo son compradas polos seus futuros maridos, e ademais, por exemplo, en cuanto á crianza dos nenos, é labor das mulleres exclusivamente, as mulleres non teñen unha proxección de traballo, de futuro, sobre todo é, pois, casarse e ter fillos. Entón, nos o que fixemos foi crear un grupo, como un entorno seguro, que nos reuníamos unha vez a semana para falar con elas de dereitos das mulleres, de temas que son un pouco tabú tamén, como a menstruación ou como a violencia sexual. Dixenses que a xente era máis feliz ali que aquí, a pesar de que aquí temos as cousas máis fáciles. A que crees que se debe isto? Pois creo que se debe a algo moi simple, algo que non somos capaces de facer aquí, que é vivir o día a día. Aquí preocupámonos máis polo que pasou non podemos cambiar, ou polo futuro, cando me gradúe, cando encontro traballo, cando tal ou cando cual. Ali viven máis o día a día e non se preocupan tanto por cousas que son innecesarias, que aquí que nos preocupamos todo o tempo por elas. Os allenos que había ali eran de diferentes países. Poderías contarnos que diferenzas e semellanzas había cos allenos de Vigo? Sí, ali había, o salesiano director era de Perú, había un de Zambia, de Madagascar e de Malawi tamén. Realmente a estructura a mí parece moi semellante. Ali tiñan o colexio de primaria, de ensino secundario e despois tiñan un centro juvenil. A única diferencia que houve, unha delas foi que, os salesianos e os irmáns eran máis novos. Quitando o director que tiña 40 anos, o resto eran de 20 anos todos. Igual aquí sí que está un pouco máis avellentada que a congregación, non sei exactamente, pero bueno. Despois, en cuanto ao funcionamento, era prácticamente igual. Ali cada salesiano tiña as súas funcións, sí que eran un pouco máis todos para todo,
pero bueno, tamén os movían de destino en función das necesidades, igual era máis flexible en cuanto a que os movían de países, non tanto de cidades, senón que tamén de países, xa digo, Madagascar, Zambia, Malawi, en todas partes, non? E despois o que era o centro juvenil era un pouco máis desorganizado, pero porque as propias circunstancias non permitían que fora algo máis reglado, non? Tivo algo que ver o que viviches en Abertal co feito de animarte a facer outro voluntariado? Sí, eu cando comecei a pensar que o que quería dedicarme era a facer un pouco estas cousas na vida, non? Eu xa empezara a facer voluntariado aquí a Abertal, entón penso que o descubrir o voluntariado a través da Abertal sí que me axudou un pouco a descubrir o propio voluntariado en sí e que era o que eu me quería dedicar no futuro, non? E despois tamén, ao cabo de uns cuantos anos de empezar a facer voluntariado a Abertal, a través deles foi cando funde voluntaria por primeira vez a Angola. Entón penso que sí, que marcou un pouco toda a miña trayectoria como voluntaria. Pois, para rematar, que mensaxe nos deixarías para os que estamos a facer voluntariado e para os que non están facendo tamén? Bueno, pues para os que estades a facer voluntariado, o que vos digo que disfrutedes todo o posible e que deades todo o que poidades dar, e para a xente que non fixo, que nunca fixo, que non quere facer, digolle que se anime porque realmente é unha experiencia moi gratificante, xa non é só que ti esteas axudando o que ti deas, senón que, sobre todo, é que recibes un montón a cambio, abres a cabeza a novas realidades, ves moitísimas cousas e, sobre todo, eso que recibes é que te axuda a cambiar un pouco como persona. Moitas grazas polo tempo que compartiches con nos. Esperamos ter noutro programa de Salesianos polo Mundo.